Eu son Lora, son modista. Actualmente eu teño dúas marcas. Unha é Boro. En Boro todo está feito íntegramente á man, todo con materiais sostibles, algodón orgánico, liño. E despois hai outra marca que se chama Salsa Gaucha, que aí permítome ser un pouco máis libre, quizáis. Eu son Helena, son deseñadora de moda en realidade, especialiceime en accesorios e montei pois unha marca propia. Eu fago xollaría en impresión 3D, como novas tecnoloxías, pero mezclado ca parte artesanal porque os remato e os acabo todo a man. Tamén teño unha parte de estampación textil, o que fago é serigrafía sobre algodón orgánico. Pois estamos aquí no das dúas, mais hai unha parte imprescindible da tenda que é Ana. Ana ten tamén a súa propia marca, a súa marca de cosmética natural. Estuda os cultivos das toas, sácalle esas propiedades para convertilos en ingredientes activos da súa cosmética. A modo xorde como unha iniciativa para o Nadal, para non ter que ir fora en diferentes mercados de Nadal por todo Galiza, decidimos buscar un local, varias artesás, funcionar aquí de forma colectiva durante esas datas. Víamos que noutras cidades de Galicia sí que había un proxecto parecido donde podías mercar produto local, pero aquí en Ourense concretamente non había. Cando rematou Nadal, bueno, estábamos ca teima de intentar establecer un proxecto serio que se quedase no corazón de Ourense. E decidimos pois que sería interesante intentar quedarnos porque a xente respondeu super ben e que non é só eu son Lora, teño a miña marca, quero vender este produto en Ourense. Ao final convertiuse un pouco en creí este espazo parece que ten xa como unha vida propia, sabe? E quere que fagamos cousas máis aló do que a venda. Un espazo de exposición, de facer cursos, dinamizar culturalmente, digamos, tamén o espazo. Pois hai mensualmente sempre algún obradoiro de algunha compañeira que ven a dar algo puntual, pois hai un pouco de todo, de cestería, estampación, textil, un poquinho de todas as cousas que temos a venda na tenda, pois gustanos tamén que a xente aprenda como se fan as cousas, porque tamén se valora máis. Sempre nos interesa que hai detrás do produto, porque tamén é o que vendemos, as persoas que estamos detrás dos procesos. Este, por exemplo, é o traballo dun orfebre de Compostela, de Acibroxollas, e está feito a partir de culleróns antigos. Este é un bolso da marca Marica da Berza, isto é lienzo. Isto é como se fora un cadro, unha peza única. Rosa fai coleccións sempre de acuarelas que teñen que ver ca muller. Aquí na tenda temos dúas coleccións, unha inspirada no que é a música tradicional e outra nos traballos tradicionais de mulleres. Entón temos, por exemplo, as leiteiras, as lavandeiras. É difícil a nivel económico. Evidentemente, nós non temos un porcentaxe de beneficio que pode ter unha gran marca. En rebaixas, se a tenda do lado está poñendo unha cousa ao 50%, eu o 50% non lle gano eu. Nós non podemos competir nunca a prezo cas demais marcas e cas demais tenda. O hábito de consumo é difícil de cambiar. Foi apostar a algo eso, con medo, con dúbidas. Vemos que hai xente que sí apoiaba o proxecto. Incluso xente que de aquí viaxa porque ten familia fora e gustalle esa cousa de levo algo feito aquí. E temos un pouco de medo sempre a seguir co proxecto, pero precisamos tamén ese apoio da xente. Pois o primeiro que o que atopas a modo non vai a topar en ningún outro sitio de Ourense. Como produto moi único ou series moi limitadas de cousas e tamén dá a coñecer a moita xente que traballa pois non tanto nas cidades, senón nos povos, que ten propios talleres propios e tamén que imos cambiando moito de marcas e de artesáns e de diseñadores e de ilustradores. Tamén podes vir a simplemente coñecernos, ver a tenda, presentarnos o teu proxecto ou ver a exposición, por exemplo, que hai moita xente que ven exclusivamente a ver a exposición que temos neste momento na Sala Invisible, cousas así.